Bota o peche unha boa campaña da Nécora con máis de 130 toneladas descargadas e 2 millóns de euros facturados. En Ribeira duplicábase o número de capturas con respecto ao pasado exercicio. Bueno, esta campaña deste ano foi bastante mellor que estes anos, desde os últimos anos que tuvemos. Refieronme a capturas, tuvemos casi o doble de capturas. Víase que había bastante máis Nécora, outra que tamén se dedicaron un pouquiño máis tamén á Nécora, como ao fallarnos o pulpo e iso, pois moitos barcos cambiaron para esa arte. Pero en general sí que notamos que este ano foi un bo ano de Nécora. En canto ao prezo, a cotización non foi especialmente alta, cun valor medio de 14,5 euros, con picos de suba en épocas destacadas como Nadal ou o verán. En precio, bueno, a xente, polo que eu falei ca miña xente, a xente queixouse bastante nos precios. Houve momentos puntuales, non? Como é cando as navidades, no verán, ao acabarse o verán, o turismo, pois sabemos que chega a baixar outra vez un pouquinho máis, non hai tanta demanda. Agora aquí nas fechas das navidades sí que repuntou, chegamos a vender a 50 euros, 45, 50, pero xa te digo, 2 días puntuales. E o resto da temporada foi un precio normal, ben asequibles. Sacamos unha media, miramos aí un pouquiño aínda, unha media anual de 14,50 euros. A partir de agora iniciase un período de veda que se prolongará ata o 1 de xullo. Con este paro, a Consellería do Mar busca favorecer a reprodución e reducir o esforzo pesqueiro sobre esta especie. Xunto coa Nécora, prohíbese tamén a captura do santiaguiño, que non volverá ás lonxas galegas ata o 1 de outubro.